Benvidos a Santiago, si. Hoxe imos falar de arte relacionado co téxtil e de arte dende os ollos dun artista ou dun comisario novo. Temos connosco a Melania Freire, que está, creo que estás a inaugurar, non, Melania? Benvida, antes de nada. Moitas gracias. Estás a inaugurar este novo concepto que ten a Galería Metro de programa Novos Comisarios. Sí. Ti eres un Sí, pouco... son a primeira. Eres a primeira. Do Tecer é a exposición que se pode ver na Galería Metro ata o 25 de xaneiro, dende o pasado día 10, e vamos a facer unha ubicación. Ti estás a estudiar Belas Artes, Sí. ti tes unha asignatura que de cuarto curso, non? Sí. Que é o último curso da carreira, e esa asignatura ten unha práctica que consiste en comisariar unha exposición. Sí, Pero isto é un búscate la vida. exactamente, sí, é complicado. Ti buscas o tema... Si buscaste o teu propio proxecto que te interese, pode ser de calqueira tipo, pode ser algo máis espontáneo, non tiña que ser unha institución propiamente dita, podía ser algo espontáneo na rúa. Ajá. Pero claro, a nivel de complicación é máis fácil facelo nunha institución en vez de facelo na rúa porque ten máis problemática. Entón, tes que buscar unha institución. O problema é que as programacións están pechadas desde fai un ano ou máis. Entonces eu encontreime con ese problema indo a varios sitios que me decían, no, é que damosche para maio. Ti tamén querías algo que tivera un Sí, mínimo de sí, calidade, unha sí. galería ou un espazo que tivese un mínimo recoñecemento. Claro, eu teño a miña opinión é que un proxecto ten que estar adaptado ao sitio onde se expón, que é casi tan importante como que o proxecto este cerrado. Entón eu quería así un sitio que a xente poidera acercarse para velo, que tivera facilidades, que fora un sitio pois, que invitara un pouco a disfrutar así do proxecto. E non, que tiñas, bueno, supoño que primeiro terías a idea do proxecto, non? sí. A idea do proxecto era, bueno, o proxecto chamase Do Tecer, miradas sobre o téxtil na arte, e gústame moito toda a túa teoría ao redor do téxtil na arte. Por que? Eu na miña propia obra utilizo o téxtil e sí que vexo Claro, que... porque a ti como te defino? Defínote como artista... Como estudiante de Belas Artes, Sí, como vale, un tienes, futuro, vale. espero que poder os, vivir de... o teu camiño vai cara a creación de obra, sí, non? Sí. Porque o do artisteo queda fatal. O do artisteo queda fatal. Vai máis Sí. cara a creación de obra, non? Entón, na túa propia obra, estás a experimentar neste momento, porque os artistas, claro, neste momento Melania está a facer eso, dentro de 15 anos, sabe Dios, o mellor volvese superconceptualista ou barroca. Claro, eso pode cambiar en calquera momento, pero bueno, eu supoño que por propia historia personal ou por propio gusto, porque a min gustame moito tamén o deseño de moda, pareceme que tamén é moi susceptible de crear discursos, aínda que sea máis materialista ou máis tal. Pero eso pareceme como a gran hipocresía... O gran debate tamén, pero que despois o certo é que grandes modelos de grandes diseñadores e grandes prendas forman parte da historia e da historia da arte. Por exemplo, hai modelos de Balenciaga que están guardados en museos. Pero o Chanel de Jackie Kennedy, cando mataron a... Si nos pensamos no asesinato de Kennedy, inmediatamente pensamos no vestido de Jackie, claro. Hai prendas que colleron nomes de películas, as Rebecas por Rebeca. Sí, é que si, hai todo un mundo aí relacionado co traxe. Sí, pero houve un momento como de, supoño que a partir dos 70 e das liberacións todas dos 70, como de denostar a moda, non? Como que a moda era superficialidade. Non, ademais que quen se preocupou sempre por levar o mellor vestido eran as clases sociales máis altas, sempre foi así como un signo de identidade de poder, entón supoño que tamén pois parece que a alta costura ou a moda pois que está aí un pouco alonxada da sociedade de pé, pero realmente a mí non me parece que sexa así. E pareceme moi interesante dentro da costura o proceso de construcción dunha prenda leva parte do proceso creativo que utilizas para pintar un cuadro, para idear unha obra. Entón, pareceme interesante, pois, desde o patronaxe hasta a costura, todo é realización e meticulosidade tamén, como nun cuadro.
Entón, a min eso sí que me interesa moito, e a relación tamén con Galicia, que tamén utilizo no meu traballo como E tamén artista. ese proceso moitas veces, ou na maioría dos casos, cando pensamos en patronaxe ou en confección, identificamos co xénero feminino. Sí, pero eu, por exemplo, neste proxecto non quería que se identificase tanto con eso. Quería, porque realmente hai moitos homes artistas que traballan co textil. Porque hai moitas exposicións, agora moitos proxectos que se fan que pois a costura na arte por parte de mulleres, miradas de mulleres relacionadas co textil. Pero a mí pareceme que tamén hai unha parte masculina nese proceso que é moi interesante. Hoxe estamos a falar con Melania Freire, que é a comisaria de Dotecer, Dotecer é o nome da exposición que se pode ver ata o vindeiro 25 de xaneiro na Galería Metro, que estrean ubicación, están na rúa en Calderería número 50 primeiro, están aquí un poquinho máis abaixo del Correo Gallego. Ti na túa obra experimentas sobre o textil, pero aquí non se trataba de que expuxeras as túas pezas. Hai algo teu? Hai dúas pezas miñas, Hai dúas pezas pero túas. nada, foi algo así máis ben pois de última hora, porque eu en principio non quería expoñer nada meu. Que normalmente os comisarios non expoñen. hai casos nos que sí, pero bueno, normalmente preferides centrarvos... Sí, eu prefería non expoñer, pero ao final, bueno, pois para darlle así un pouco de unidade a toda a exposición, tamén decidimos meter algunha obra miña. E nada, eso, quería facer como unha especie de revisión sobre as miradas que hai sobre este tipo de xénero na arte. Vale, entón, a selección de artistas foi antes da galería? Sí, vale. Porque eu fui pululando co proxecto por aí coa gran maioría dos artistas. Vale, entón, tes a idea do tecer, mirada sobre o textil na arte, e como fa a selección e como te pos en contacto con eles? Coñecías algúns? Sí, a gran maioría todos, de feito, estudiaron na miña facultade. Fai uns anos ou están agora mesmo estudiando. Xa os conocía a todos, e conocía a súa obra, parecíame moi interesante, e había algúns que estaban xa desde facía moito tempo experimentando co tecido, e outros que foron pouco a pouco durante estes últimos meses. E que experimentacións hai aquí co tecido? Hai de todo, que por eso me interesaba, porque hai moitas miradas moi diferentes, hai desde cráneos de animales, de roedores forrados de telas, que son casi como poéticas, así con florecitas, infantiles, e que lle dan así unha estética que non deixa de ser toda tétrica para ser outra cousa xa. Hai revisión sobre o tear, sobre as capacidades do tear, solo a tea, sino, o sea, tamén utilizan a estampación pintando o tear, utilizan a estampación para ver o resultado que xera, é como unha experimentación. Hai a serie Cosidos de Begoña Mumari, que son as mans, que é un xogo infantil que eu non o conocía. Hai moita xente que se cosía as mans de pequeno, a pel morta das mans para facer dibuxos. É verdade! Facían corazóns, facían caritas, tal, e entón ela fai unha serie de fotografías analóxicas sobre eso. Acabasme de devolver a infancia, borrara completamente. Eu nunca o fixen, pero sí que me estou dando conta agora de que hai moitísima xente que o facía. Completamente. Cando falamos de arte contemporánea, sempre o digo, nunca me cansarei de repetilo. Cando falamos de arte contemporánea, que a xente lle dá como pudor ir a ver unha exposición de arte contemporánea, porque eu non entendo que falan ali, non? É que non hai que entender, hai que ir e velo. E ver, e despois o que te transmita. E podeche pasar o que me acaba de pasar a min agora mesmo con Melania, non? Que Melania diga, a xente cosía e de repente lembres que de pequeno ti o tes feito en algunha ocasión, ou si que viches alguén que na pel morta das mans si que facían debuxos. Los artistas, cantas obras forman parte de... En total son 15 obras. 15 obras. Sí. E entón vas chamando porta por porta. Sí. E a maioría das portas, como ela explicou, lóxicamente en xaneiro de... Bueno, non sei en que momento chamaches as... Outubro, novembro de 2013, para xaneiro estaban todas pechadas porque as programacións... Están pechadas. Fanse con moitos meses de antelación. Sí.
Pero tiveche la sorte que Metro estaba neste momento de cambio de ubicación, non? Sí, E entenderon moi ben o que... Sí, a verdade é que me sorprendeu, porque claro, ti vas coa túa personalidade de artista novo que, vamos, en la vida comisariaste nada, e a verdade é que me sorprendeu esa apertura de portas total, e que aparte que me deixaron total liberdade para facer o que eu quixera, eu estou moi agradecida á Galería Metro, a verdade. Na Galería Metro do Tecer, mirada sobre o téxtil na arte, dende o pasado día 10 ata o 25 de xaneiro. Están no número 50, que cambiaron de ubicación a Galería Metro, está no número 50 da Caldeirería. Como é? Porque claro, o artista pois supoño que vai moito por pulsións, non? Bueno, polo que che inspira o momento. Pero o de experimentar co comisariado xa é unha cousa máis seria, porque tes que coordinar a todos eses artistas e que todos estén contentos de onde está ubicada a súa obra, que a súa obra transmita o que eles queren. Como foi? Cantos artistas son? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10 artistas. Sí. Cada un do seu pai e da súa nai. Sí, foi complicado. Foi complicado sobre todo porque, claro, a gran maioría ou están estudiando o mestrado agora ou están na carreira, entón estamos en entregas. É complicadísimo poder comunicarse con todos como che gustaría e foi nada, falar con eles, facer hasta grupo de WhatsApp que estaba eu aí encima deles todo o tempo e moi ben, a verdade que claro, como os conocí, a gran maioría son xente que conozo ben. Sí, o máis difícil penso que foi a colocación das obras para que transmitiran o que eu quería que transmitiran e o que eles querían que transmitira individualmente cada traballo. Para a asignatura xa está feito. Sí. Pero a nivel persoal, supoño que isto ten algo en ti, non? Deixou algo en ti, deixou unha pegada. Sí, porque ademais isto é unha asignatura optativa, o sea, ti escolles... Ainda por riba é optativa. Claro, ti escolles, si te interesa ben, e se non, pois, hai creo que 10 asignaturas para escolles 4, e eu escollín isto de xestión precisamente polo comisariado, porque creo que non sabes en que mundo estás, como se move o mundo da arte, hasta que ti non te planteas facer algo como isto. E que despois a figura do comisario, se ti queres ser artista, é unha figura que vai a estar acompañándote sempre. Entón sí que está ben coñecer, non? Sí, quería sentilo, quería ver como é organizar unha exposición, ter unha idea, todo este proceso. Os formatos e as disciplinas son do máis variadas. Hai escultura, hai pintura, debuxo, instalación, videoinstalación... Sí. Sí, porque me interesaba ese carácter multidisciplinar do tecer, do textil na arte. Porque podes suxerir, por exemplo, hai unha videoinstalación que se titula Crisálida, de Cristina Durán, aparece ela mesma, totalmente espida, sobre unha sábana, coséndose, un stop motion, e vaise cosendo, envolvéndose nunha sábana, cosendo ela mesma a súa propia crisálida. E iso ten unha relación co textil, pois de similitude e de poética, pero realmente a idea pode se desenvolver a partir de aí. Non é que sea a totalidade do textil, sino que a utiliza ese xénero. E a ti por que chega? Vías na túa casa alguén coser ou tes algún familiar que cosa? Sí, a miña tía abuela facía monxa e facía casi alta costura, bueno, fai. Claro. Bueno, lembremos que as prendas delicadas mandábanse as monxas a que as remendaran, se había algo que... Ela é increíble, o sea, ten un dominio absoluto. E unha delicadeza normalmente teñen... Sí. Porque será que teñen moito tempo, supoño. Supoño que será eso, e paciencia tamén terán bastante. Que algo que nós xa non temos. Entón, esa imaxe é a que despois, que curioso, non? Dous mundos completamente opostos. Tamén, eu inspirome moito na Casa de Pedra de Galicia e na tradición que ten tamén unha parte que pode ser susceptible de crear discursos contemporáneos. De feito, agora, para algún traballo que vou a empezar a desarrollar, vou a falar sobre o pano. E todo esa parte textil da tradición interésame moitísimo, porque aí hai unha riqueza increíble. Hoxe estamos a falar con Melania Freire, que é a comisaria dunha exposición que se chama O Tecer e que se pode ver ata o vindeiro 25 de xaneiro na Galería Metro, que están na rúa de Caldeirería,
bueno, aquí un pouco máis abaixo do correo, no número 50. Non se movan, imos con outros contidos e rematamos de falar con Melania. Pues la patología más frecuente que suelen sufrir las mujeres embarazadas es la gingivitis del embarazo. Esta gingivitis aparece aproximadamente en el 70% de las embarazadas, sobre todo entre el tercer y octavo mes de gestación, y suele desaparecer una vez que se produce el parto. Hay otra patología también que es el tumor benigno de embarazo o granuloma de embarazo, que consiste en una zona de esas que está inflamada, empieza a crecer mucho la encía y la verdad es que suele asustar mucho a las embarazadas porque es como un bulto que cubre el diente y claro, todo lo que es bulto piensas que es algo malo y sin embargo no, igualmente, igual que la gingivitis suele desaparecer una vez pasado el parto. En caso de que no ocurra, pues con una pequeñita cirugía muy sencilla se puede eliminar. Recomendamos que en el primer trimestre venga por la consulta para por lo menos hacer una limpieza, porque así eliminamos todo el sarro que tiene en la boca y, como comentaba, la gingivitis suele aparecer a partir del tercer mes. Entonces, si nosotros eliminamos toda la placa bacteriana que tiene el paciente en la boca, tiene menos riesgo de que aparezca. Porque esta gingivitis aparece si hay placa en la boca. ¿Qué pasa? Que por los cambios hormonales y vasculares que tiene la mujer embarazada, la reacción del cuerpo es un poquito más exagerada. Entonces, a lo mejor a una paciente no embarazada por un acúmulo de placa muy pequeñito no le ocurre nada y sin embargo en la mujer embarazada pues acrecenta muchísimo esa inflamación. Es un poquito desagradable porque te sangra la encía, siempre que te cepillas y ves sangre no es agradable, pero bueno, tiene tratamiento y hay que saber que tenemos que tener una buena higiene para poder evitarla. En el primer trimestre las mujeres embarazadas suelen sufrir con mucha frecuencia vómitos. Estos vómitos pueden dañar el esmalte de los dientes, puesto que no deja de ser un ácido. Las recomendaciones que le damos es que después de vomitar se enjuaguen bien la boca, que utilicen una pasta de dientes con flúor para remineralizar el esmalte, que hagan comidas pequeñas, bueno, esto ya se lo cuenta también el propio ginecólogo, que haga comidas pequeñas, frecuentes, que no sean pues ni bebidas azucaradas, que no sea bollería, chocolate, que es lo que más te apetece tomar cuando estás en este estado. Entonces, haciendo esas pequeñas comidas y manteniendo una buena higiene y, sobre todo, muy importante, enjuagándose la boca después de cada vómito, podemos evitar y prevenir que se aparezcan caries. Pues la primera recomendación es hacer una revisión odontológica, sobre todo en el primer trimestre. Realizar una higiene muy meticulosa. Le recomendamos también que compren un cepillo pequeño, porque muchas veces el reflejo nauseoso está aumentado, entonces cuando se cepillan los molares posteriores y el cepillo es grande, pues le dan arcadas y entonces, como no es muy agradable, hay veces que se saltan el cepillado. Realizar la higiene bucal con pastas de dientes con flúor, incluso hay veces que es necesario combinarlo con colutorios fluorados, y lo ideal sería que también se pasaran una seda dental para complementar toda la higiene. Cuando una embarazada presenta alguna otra patología de la que no estamos comentando, pues hay que valorar en qué momento hacerlo. La verdad es que el mejor trimestre para realizar los tratamientos en las embarazadas es el segundo, ya que en el primero pues siempre es el más delicado y riesgos de producir aborto, y en el tercero podría haber un parto prematuro.
es necesario hacer los tratamientos pues, de urgencia, dolor, infección, si está drenando pus. Lógicamente no podemos tener a una persona con todas esas sintomatología durante 4 o 5 meses. Ahora bien, se pueden realizar los tratamientos, pero también hay que tener cabeza. Lógicamente no le vamos a colocar un implante a una persona que esté embarazada, ya que no tiene mucho sentido, ¿no? O sea, lleva mucho tiempo sin esta pieza dental, pues tampoco creo que sea muy urgente colocarla en ese estado. Para dicilo ben apunteino, caldeireiría, é que caldeireiría, sí, máis ou menos, Melania. É complicado, esas das palabras que repites moito e de repente xa non hai xeito de que soen ben. Bueno, pois é un poquinho máis abaixo do correo, no número 50, aí está a nova ubicación da Galería Metro e aí Melania Freire pois debuta como comisaria, aínda que ela o que quere é tamén amosar que claro que o de artista ten un perigo porque ela o que quere é ser artista, fatal. Sí, claro, Fatal, eso fatal. Lo que quere terrible. é crear, é expresarse. Neste momento falabas ao redor do mundo do téxtil, ao redor do... Ahora falabas dun Da proxecto ao redor tradición, sí. do pano, non? Que difícil é atopar unha voz orixinal, ou atopar a túa voz, non? Sí, eso é o máis complicado de todo. Sobre todo porque estamos nunha sociedade que é a cultura da imaxe en masa. Entón, é que ao final acabas estando bombardeado por tanta información e imaxes que é imposible, casi imposible, encontrar unha voz propia, porque estás E que ao coartado. final, neste tipo de expresións artísticas, o longo notase o que é artificial, o que está feito para, non? Sí, sí, Para sí que se nota. parecer. É difícil atopar, supoño que cando un atopa unha voz destas características, vanse abrindo novas voces, non? Sí, supoño que sí. A min gustaríame, o sea, eu centro o meu traballo na tradición porque sí que noto que se está perdendo moito certa información que antes era moi importante sobre a cultura galega e que cada xeración vaise perdendo. Por exemplo, na cuestión do traxe ou do folclore, da música folk. Sí que notas que hai xente xoven que sí que se move, o sea, non quero decir que non haya ninguén, claro que hai, pero a gran maioría da xente da miña xeración que eu conozo que non lles interesa nada ou non o conocen, nin sequera. Bueno, é que non forma parte da súa xeración, quero dicir, a recuperación do folk, sí que Claro. creo que é algo de xeracións dunha xeración anterior ou incluso da anterior a anterior. O problema desto é que non se mantivera, que esa recuperación non se mantivera no tempo. O que sí me parece original e necesario é que, así como as recuperacións fixéranse pois dende un punto de vista máis de recuperación pura e dura, non? Do folclore, do traxe, das tradicións. Sí que gústame que dende a contemporaneidade, dende a actualidade, sí que se traballe nese clasicismo, non? Que podades ir da man o máis clásico e o máis moderno recuperando o máis vello. Iso é tamén o difícil, convertir algo antigo, non, en algo... Sí, pero eu penso que ten posibilidades de... Casa de Pedra, dicías, que era un como dos teus... Sí, utilicei na de escenario en algún corto da carreira tamén, e sí que me parece que teñen unha capacidade de sorprender increíble. Polo menos a dos meus abuelos, a da miña familia na que eu me baso. Porque entras ali, ves unha casa de pedra que sempre foi dunha familia humilde e encontras obxectos que son casi como tesouros. E que eso é unha riqueza que non vin en outra parte. Atopas o teu pasado, nunca sabes como aquilo... Sí, pero un pasado que non se sabe moi ben de onde saliu. Sí, porque nese tipo de casas ás veces hai como obxetos que parece que non pegan co resto. Sí, de feito era eso precisamente, que a xente que foi pasando por esa casa foi deixando a súa pegada e despois, unhos anos máis tarde, ti encontras de repente unha lata de té con ilustracións japonesas. Claro. E dices, e isto como chegou como chegou aquí? aquí? Ou
ou purpurina, que eu nunca xoguei con purpurina na casa dos meus abuelos. E miña abuela tampouco. A miña abuela tampouco xoga con purpurina. Non apareceu a purpurina. Claro. Melania Freire, moitísimas grazas por vir vos. ata aquí, moitísimas grazas por ter a ilusión e as ganas de meterte neste fregado porque non foi pouco, pero bueno, está aí, que é o importante, está na ubicación que se merecía, nunha galería de verdade, na Galería Metro, que está na rúa da Caldeirería número 50, que hoxe non o digo ben, un poquinho máis abaixo do correo, del Correo Gallego. E o importante tamén que vamos ver parte da túa obra ali. Sí, e tamén o feito de que teñan un programa de novos comisarios. Eso está moi ben. Eso é destacable, que non hai moita xente que aposte. Moitas oportunidades, eso é o que necesitades a xente que está a comezar. Está a túa casa, cando queiras vir contarnos algo, eu encantado. Moitas gracias. Moitas grazas a ti. Xa saben, teñen que ir a botarlle un ollo a esta exposición que comisariou Melania Freire e que está ata o vindeiro 25 de xaneiro na Galería Metro, aquí en Santiago de Compostela. Unha visión de arte contemporáneo, de arte moderno, ao redor da historia do téxtil na arte. Nos marchamos, estamos en Santiago Sí e en Correo Televisión. Sexan moi felices.